Hoxe, para nós tamén un placer ter a Rodríguez Cruz, José Rodríguez Cruz. Levamos 3 anos detrás del para que veña a falar. Bueno, é unha cuestión de insistir. E este ano témolo aquí. Tamén é un gran investigador, un etnógrafo, leva moitos anos traballando non só no tema do entroido, sino en todo o patrimonio inmaterial. Ten traballos moi interesantes sobre esta fronteira inexistente entre Galicia e o norte de Portugal, a famosa Raya Seca. Ten traballos feitos co Padre Fontes, que é un factotum de todo destas zonas do Barroso, e un gran coñecedor tamén dos entroidos desta zona de Ourense, bueno, dos de Viana, de Berín, todos os entroidos, moitos dos fenómenos vinculados ao patrimonio inmaterial, á religiosidade, ás tradicións de todas estas comarcas de Galicia e de Galicia en xeral. Xa está. Para... Aquí. Entón, este ano témolo aquí para que nos fale destes entroidos tan interesantes e que moitos deles todavía siguen vivos. Poño o micro para gravar. Bueno, pois boas tardes a todas e a todos. O andeiro compañeiro describiu un entroido moi distinto a estes que vamos a ver. Eu trouxen aquí unhas ilustracións, unhas imaxes para comentar que non teñen que ver nada co entroido da zona do Ío e de Nerga, desa zona de da costa. Titulamos Estática e Dinámica do entroido das terras de Consefrieiras, porque, bueno, a estática son os aspectos que se conservan no tempo, que imos ver, e a dinámica os que van evolucionando, que están interferidos tamén por moitas cousas. Bueno, tamén pasa cos traxes e esas cousas. E, bueno, pasámoslo aquí. A provincia de Ourense ten, das galegas, é a que máis, digamos, un patrimonio de entroido ten, en máscaras, en foliós, bueno, digamos, das 4 a que máis variedade ten. No ano 2005 empezamos Fidalgo Santamaría, que é un antropólogo xa afinado, e empezamos a recadar eses aspectos de toda a provincia. Entonces, no 2009, todo este corpus que se recadou, publicouse nun libro que se chama As caras do entroido ourensán. Aí están casi, se non é o 100%, casi. As terras de Consefrieiras están situadas no sueste da provincia de Ourense, están compostas por Vilaillo de Conso, Riós, a Gudiña e Mezquita. Despois imos ver tamén algún aspecto da zona que traspasa a fronteira con Portugal, porque polo sur líndase con Portugal, e polo oeste con Sanabria. Como digo, non ten nada que ver os aspectos que hai aquí nesta zona cos que acabamos de ver. Incluso cos do resto da provincia tamén. E que hai xente que xa vin que coñece ben os entroidos estes. Respecto ao ciclo, temos Xove de compadres, Xove de comadres, Domingo Gordo, que chamamos ali, o de entroido, luns, Carnaval a veces aparece en Portugal, luns e martes de entroido, e tamén remata o mércores de cinza co enterro da Sardiña. Despois, na parte xa portuguesa, hai a morte e o diabo e a censura tamén en Braganza. Pero este é no mércores de cinza, que é o remate da festa. Despois, outra particularidade desa zona son os foliós. Son agrupacións veciñais que van tocando en grandes bombos, tamén con apeiros de labranza, con aixadas, gadañas, etc.
E tamén levan na parte dianteira e na parte do folión, percorrendo o folión, levan os boteiros, que son máscaras, bueno, que ímolos ver despois, apóianse nunha monca, nun pau, e pegan grandes saltos, non? E tamén hai os danzarís, que chaman a mentelos, ou boteiros tamén. Son máscaras que bailan, na zona tamén sai na zona de Vilar de Meao, en Viana do Bolo, e tamén na zona de Manzaneda. Esas son máscaras que, non sei, a verdad que non sei a orixe desas máscaras, non, porque executan unha danza frenética, non, que o son dos bombos, algúns dicen que son danzas pastorís, pero, bueno, son opinións que tampouco están nada claras, non. Despois, xa outras cousas relacionadas con este entroido son a corrida do galo, as disputas, a gastronomía, etc., non. A corrida do galo creo que se siga a facer na mezquita, o pase que faise dunha maneira así agochada, non, polos problemas que hai de, pois iso, claro, en defensa dos animais, non. Despois, unha das diferencias que observamos neste entroido, non, pois hai máscaras que xa salen no ciclo de inverno, na época de decembro, non. Entón, ligadas a festas de carácter religioso, non? Como pode ser o Natal, as festas de Reis, non? Ou a festa de Santo Esteban ou Exillao, non? Temos o farrampón en Pentes, que é na Gudiña, o peloto e a madama, a Rita en Chaguazoso, o zamarreiro na Mezquita, todos estes ligados á festa de Reis, non? O careto en Hermisende e os caretos en Exillao, tamén ligado á festa de Santo Esteban, que é un santo da xuventud, non? Foi morto a pedradas. Eu traigo imaxes, igual que un pouco rápido, porque son 40 minutos. O farrampón é este do lugar de Pentes, da Gudiña, non? É unha máscara que viste de cualquier maneira, pode levar o farrapos vellos, pode levar unha manta, e adoita levar tamén un saco ao lombo, onde vai metendo os aguinaldos, non? Vai detrás dos que piden os aguinaldos para facer depois a festa de Reis, non? O que fai é entrar nos fumeiros, onde se cura o fumeiro, as pezas do porco, non? Entón, roubos e metes no saco, tamén pode levar cebolas, sempre leva a cara tapada, e un bastón, case todas levan un bastón, este tipo de máscara, non? Case un bastón que lle imprime autoridade, non? Este sería o farrampón. O farrampón tamén os hai tamén salen no entroido. Aquí temos outras. O peloto, que é no Tameirón, é un personaxe que leva tamén un pau, adoita levar unha bola suxeita cun cordón a ese pau, ou unha vexiga tamén, unha vexiga destas inflada, non? Como levan as pantallas de xinzo, non? E tamén vai acompañado da madama, que é unha moza que viste roupas boas, neste caso imita unha noiva, non? O peloto tamén adoitaba correr detrás dos rapaces, non? Como fan outro tipo de máscara, non? Estamos a falar sempre de máscaras ligadas a festas de carácter religioso, non? Asociadas, non? A Rita en Chaguazoso tamén é un home vestido de muller, non? Vai tamén detrás dos que piden os aguinaldos, a xente adoita darlle ovos, ou porque non o sei, pero adoita darlle preferentemente ovos. Leva tamén un boneco na mão que emite un bebé, e sempre, como digo, é un home vestido de muller que tamén varía na indumentaria, non? Este personaxe entra no espacio sagrado, os demais non entran. Cando se fan os actos religiosos, ou eses días, pois entra, tamén participa deso, pero os demais non entra ningún. Estes son os caretos de Exillao, non? Son máscaras que levan unha careta de madeira, non? Varían todas nas formas, non? Algúns levan cornos, tamén adoitan levar un caxato, un bastón, non? E moitos chocallos, así na parte traseira, infinidade de chocallos. Levan polainas, e, bueno, aí vémolos transportando o rei e os vasalos na festa esa do Natal, non? Transportan desde os seus domicilios hasta onde está a mesa de Santo Esteban, que é unha mesa que se fai no adro da iglesia, e
Aí, pois, xúntanse todas as esmolas que despois xa subástanse. Eles o que fan é trasladalos aí, despois xa fan bromas, pero estes non entran nunca no espacio sagrado, non? Tamén hai caretos que son de entroido, non propios de entroido. Este é o zamarreiro, e na mezquita, tamén está vencellado á festa de Reis, non? O zamarreiro, imos ver, tamén o nomeaba xa Nicolás Tenorio en Aldea Gallega, é unha máscara que está, o ámbito dela é por toda a parte do oriente da provincia, non? Eu recollín datos no Pereiro, na Gudiña, no Canizo, e tamén hasta a Valdeorras, non? Pero ele xa o cita, xa hai máis de 100 e pico anos neste traballo, non? E, bueno, aquí temos outra máscara que, bueno, conserva ese nome, non? Estas son as bisparras, tamén son mascaradas de inverno, este é de San Martín de Castañeda, leva unha vaca que chamalle talanqueira, tamén pode levar un boi, non? Un touro, non? E despois hai bisparros, que son personaxes que levan a cara tapada, con unha calantroña, lle chaman eles, feita de tea, de moito colorido, non? Levan tamén, decaenlle moitas cintas da parte superior, e tamén levan, como digo, todas levan ese caxato, ese bastón. Ao lado hai un pueblo que se chama Vigo, pois aí tamén se recuperou este tipo de mascarada que estaba xa perdida, non? E neste varal que vemos aí á dereita, é onde van poñendo, pois, esos aguinaldos, non? Poden ser pezas de fumeiro, ou botellas, ou incluso diñeiro tamén lle dá. Eles tiñan tamén o cernadeiro que botaba cernada, bueno, un borrallo, non? O cego, a dama, o galán, o alcalde de mozos, porque executaban como unha parodia, non? Isto non se fai, non? Pero os personaxes siguen nos mantendo, non? Estes son xa bonecos tamén, de xopes de compadres e xopes de comadres, non sei se aquí os hai, non? Pero ali son típicos, non? Son fans con palla e con papeliños de cores, non? Os homes levan as comadres, os rapaces levan as comadres e as mulleres os compadres, non? As figuras de home. Despois hai outros que son feitos con teas ou con roupa roubada, non? Temos aí unha comadre, unha lardeira en Carracedo, aí chaman lardeira, non? En Carracedo, como en Viana do Bolo. Aí que hai máis exemplos. Aí unha de Castiñeira tamén ten moitas cintas de colgándolle do boneco, non? E hai máis exemplos, lardeiro e lardeira de Carracedo, da Gudiña. Estes xa son do tamaño dunha persoa, non? Representan a festa, o entroido, non? Este é o intrudio e a intrudia de Pentes que se queimanse no martes de entroido, non? Van transportados, bueno, van a cabalo dun burro, entón van hacia o lugar onde van a ser queimado, non? É o remate da festa tamén. E despois os mozos fan como a comida, non? Entre todos, significa, isto tamén representan o que é a festa, estes bonecos. Este é o que comentábamos antes, o zamarreiro e o farrampón, que están desaparecidos. Despois xa os actuais, temos os foliós, os boteiros, os danzaríns, os bellarrois, bueno, hai máis, que imos ver. Os bellarrois son da Viga do Seixo, do Ríos. Como dicíamos antes, o zamarreiro vestía de maneira extravagante, non? Rústica, con farrapos, con colchas, adoitaba levar unha vara con un trapo que mollaba no bulleiro, na lama. Con eso, corría detrás dos... Era unha máscara moi rústica, que hoxe desapareceu. Como digo, xa citaba Nicolás Tenorio no traballo del de Aldea Gallega.
E a patumada que sai no entroido de Fornero de Filloás, en Viana, non? E que vemos unha variante que sacaron hai un tempo, pero eu tiño recollido datos que era como un personaxe gordo, non? Que un recheo con erva para aparentar gordo, non? Hai máis exemplos destes gordos como o patrón de Entrecinsa e de Castiñeiro, que son pobres de Vilariño de Conso, non? Outro tipo de máscaras son armadamas que imitan a mulleres ben vestidas, o farrampón tamén que se viste con farrapos, as señoritas, despois hai outros personaxes que participan das furiadas, os sacamoas, o payaso ou outros. Imos ver aí os exemplos de máscaras do Concello de Vilariño de Conso, non? É un concello que ten, pois, a xeografía, pois, ten moitas alturas, está tamén pegado ao Concello da Gudiña, non? Aí hai ese tipo de máscaras, os boteiros e os danzarís, que tamén lle chaman boteiros, ou máscaras. Este é un exemplo do folión, non? No folión é como unha agrupación veciñal, non? Que vai xente de todas as edades, non? Incluso os rapaces, disfrazados, van ordenados, vestindo casi todos da mesma maneira, non? Tocando un grandes bombos, son bombos enormes, non? Executan o seu toco particular, non? Que os diferencia dos outros, non? Puxen aí unha nota que Antonio Fraguas dicía que son verdadeiras orquestas agrarias, non? Porque tocan con os sapeiros cos que fan sonidos, non? Son propios desa parte sueste, non? De Viana do Bolo, estes son as máscaras, os boteiros que van diante dos folios, non? Estes son de sabuguido, non? Levan unhas camisetas enfeitadas con cintas de cores, non? Levan esquilas, son as campaíñas que levan as vacas, esta levan aquí no cinto, levan un pantalón adornado tamén con flecos de colores, non? Polainas e a monca póñanse para pegar santos, non? Con ela, non? Tamén vai adornada con un rabo de un animal salvaxe ou con unha bola tamén. Na parte de arriba do cuadro levan motivos astrais ou de animais, non? Ou xeométricos, como este de aquí de Castiñeira, non? E os da esquerda, que son os de Vilariño de Conso, que tamén levan motivos florais, son flores feitas con papeliños de cores, non? Son máscaras, claro, que non teñen que ver coas que hai no resto da provincia, non? Aquí vemos outro exemplo do ano 60 de Fornelos. Estas máscaras variaron moi pouco, non? Ven a ser a mesma indumentaria, non? E o de Padalabar tamén se distingue con ese parte superior, parece un tellado, non? O resto leva a mesma indumentaria, leva as esquilas, leva as polainas, a monca, non? E estes son comentábamos, os danzarís de Mormenteras, non? Que executan esa danza que van tocando os bombos, non? Vai o folión, non? Casi non levantan os pés do chao, van xirando, van cos brazos levantados e levan un caxato, unha cachapica, erguen eso. Pero é moi difícil de bailar esa danza, é moi difícil, non? Tamén se fai sonidos con esas cornas, con esas bocinas, que se utilizaban antiguamente para chamar no concello ou a veceira, cando salía a veceira polas mañás, chamábase con estos. Un momento, perdón. Sí. O do Bucio en Portugal? No, aquí, é en Vilariño de Conso, sí. Sí, no concello de Vilariño, sí. Sí, son todos de... Sí, é unha caracola, así, mariña, non? Sí. O resto, porque estes utilizábase as mañás para chamar a veceira, para que sacar ou para chamar ao concello, cando se facían os concellos nas aldeas, para organizarse, para facer traballos ou para...
aí vemos máis exemplos, non? Arriba levan eses tocados que imitan, pois eso, son tocados florais, non? Feitos con outros materiais modernos, claro. Pero tamén os hai xa que, pois eso, teñen, pois eso, como esta torre, non? Eso, pero os máis abundantes son esos, sí. Eses son os que máis... Non sei se iso denota que antiguamente, pois igual eran feitos con ramallos ou... Claro, seguro, non? Porque, claro, perdura esa forma. Eles levan tamén eses mantós de... Son de muller, claro, levan moitas cintas, predomina a cor blanca, levan casi todos chocas, algún leva esquilas, pero... Tamén algún leva tamén algún elemento femenino, como levan moitas máscaras, os cigarrós, os peliqueiros, non? Estes a veces levan algunha braga por riba destes pantalóns, sí. E antiguamente levaban, teñeme dito que levaban a cara tapada con unha pel de cuello, eso, que ocultaban a cara, non? Ora non, casi todos. Aquí hai outros exemplos, non? Vemos aí nesa que veis ben o que é, pois eso, imitando eso, eses motivos florais, non? Sí, son moi, teñen moita cor. Ora, a orixe destas máscaras equinontroides, así que non sei, porque, como digo, executan, hai máis que bailan, non? Pero estas en concreto, pois... Sí, é máis frenético, hai que velos para que... Sí. É moi difícil de executar, No folión tamén aparecen outra variedade de máscaras, non? As señoritas, vemos aí, son señoritas rurais, non? Outros feitos de maneira artesanal, este está feito con cordéis de alpacas, non? De esparto, non? Bueno, pois eso, homes que se visten de muller, etc. Pódense ver moita variedade, non? Ou como este que utiliza, pois, un torgo é a raíz da uz, non? Entonces, con esa raíz fixo unha máscara, non? É típico atopalos nesa zona, incluso en Laza, non? Pero ese tipo de disfraces ten que ver co rural, non? Aí que hai outros exemplos, non? O oso e o boi, non? Tamén o boi e o toureiro, non? Que sale moito na zona de Manzaneda, non? E o oso tamén este é de Buxán. E o da baixo é feito coa pel de xabarín e envileño de conso. É un cazador que leva preso o oso, non? Tamén chaman bicho a veces, é fera, non? E arriba é o boi que vai embestindo aos que pilla polas rúas, non? Na Gudía tamén eso, temos os boteiros e os folios, non? Seguimos tamén coa mesma tónica nesa zona, non? Estas son de Carracedo da Serra, tamén teñen un folión moi numeroso, non? E tamén teñen os boteiros. Estuveron uns anos perdidos, pero volveron aí xa un tempo que recuperaron, non? Bueno, tamén teñen a súa indumentaria, pois eso, son moi parecida á de Viliña de Conso, non? No que é o cuadro, os motivos florais arriba, todo moi parecido, non? Aquí hai outros exemplos. Abaixo hai unha foto dunha foliada do ano 57. Eles visitaban tamén as aldeas que eran limítrofes, eran Fornero de Filloás, Benvibre, Veigas de Camba, tamén solían ir. Entonces, ora non as fan esas foliadas, tamén con disputas e eso, pero non as suelen facer. Perdón, sí. Nesta foto antiga, sí, vemos aí que Carlos tamén comentou, eu polo que fui preguntar, os boteiros eran dous. Sí, solían ir, pasa tamén con as máscaras que saben no inverno, a veces só é unha, un ou dous, pero é moi interesante tamén, claro. Claro, é co entroido o que falábamos da dinámica, evolucionou moito, non? O que é mesmo peliqueiros e cigarrós, pois non sei quantos habrá en Berín, 800, 1000, non sei, hai moitos, non? Pero antigamente, eu teño falado con xente que
que, bueno, que a mellor de un traxe facían os chocallos dividíanos para poder salir, non? Claro, de feito moitos traxes alquilaban, alugábanse para poder sair no Entroido, non? Entón, claro. Na comparsa. Na comparsa Claro. era onde iban todos. Claro, claro. Sí, tamén, que participan na comparsa, os boteiros, sí. É moi habitual que se sacan estas personaxes dous. Sí, Os boteiros parece, claro. Sí, hai igual que na indumentaria tamén, eu teño visto boteiros facer as pirutas con zamancos, con zocos. É moi difícil, non? Mas nunha aira que ao mellor está desnivelada, que podes, pero subían cos pés para, claro, a moita altura, non? Sí. E iso foi evolucionando, non? Hoxe tamén hai máis poder adquisitivo, entón, claro, cómprase máis traxes. E si, esa é unha foliada do ano 57, das que se facían antes. Sí. Outro exemplo foi do Trameirón, eso ten que ver con un veciño que é da zona de Viana, bueno, entonces fixeron un folón tamén moi numeroso, tamén tocan en grandes bombos, levan aí máscaras moi parecidas ás de Viana, aos boteiros, non, de Viana. Tamén, como a todos, visten de maneira igual ou parecida e teñen tamén o seu toque. Aí no pueblo fan, o que sacan é carrozas, non? Carrozas temáticas de oficios, de labores rurais, etc. Non? Peñeireiros, fan na Praza do Pobo unha malla, non? Con mallos, que se mallaba antigamente, non? E hai outro tipo tamén de disfraces, que hai un serranchín tamén. É típico nese pueblo de que salgan. Tamén se fixo durante anos na Gudiña, pero eso esmoreceu, sí, non? Sí, claro. 10 minutos, sí, hai que ir un pouco... Sí, bueno. Pois estes son os vellarrois da Veiga do Seixo, non? Son máscaras tamén moi parecidas ás de Vilariño de Conso, non? Arriba teñen como unha especie de coroa real, son traxes feitos con papeliño de cores, non? Levan unhas carapelas aquí na parte do peito e na parte posterior, non? Levan polainas e un farrampo. Son máscaras do tipo dos periqueiros e dos cigarros, non? Que son máscaras fustigadoras que baten, que ameazan con esa... Vamos un pouco lixir. Sí. Esta imaxe é do ano 73, non? E que xa é algo de evolución que foron collendo, non? Este é do ano 96 e as de abaixo son as actuais. Levan unhas orellas tamén con papel pregado que parecen, pois eso, como un acordeón, non? Estas son as actuais. Tamén fixeron algún obradoiro, entonces recuperaron a máscara, entonces, bueno, ten futuro, non? E no Lubián tamén fan Entroido, non? O que pasa que agora, por motivos da despoboación, de xente que está, hai moita xente emigrada, pois fan un Entroido no verán, non? Xuntas a xente fan un Entroido. Aí teñen dúas máscaras, ou tiñan, que eran os chocalleiros e os marafois. Ese o da dereita é un marafón, que vestía de cualquier maneira tamén, con un lareiro na mão, e os chocalleiros pois levan moitos chocallos na parte frontal, non? Aí hai máis, como digo, tamén teñen que ver cos da parte de Viñais, non? Que tamén levan moitos chocallos, non? Do outro lado da raya, pois tamén hai entroidos interesantes, non? Este é o enterro do pai vello en Lindoso, non? Vai transportado nun carro de bois, entón fan un percorrido por todo o asentamento, non? Detrás vai o carro das ervas, que é un carro adornado con, pois eso, con moito colorido, non? Detrás deles vai un folión de xente tocando tamén. Despois xa queiman, o que lle quitan é a cabeza, porque a cabeza é feita de madeira para preservala para outros anos, non? Queimano con outra cabeza feita rechea nunha media, enchena de palla e eso, e todos queiman. Este é na zona de Lindoso, ao pé de Lobios. Estes son os felipeiros de Tourén, nos chamamos de Turei na parte galega, non?
Tamén visten tamén de cualquier maneira, adoitan levar a cara tapada cunha renda, con panos de renda, non? Pero tamén había outras máscaras que eran os bonitos, que vestían pois xa moito mellor, non? Con chapeus altos, non? Ya indumentaria preferentemente pois blanca, non? Tamén as mulleres tamén se caracterizaban de xitanas, de pescadeiras, de miñotas, son os traxes da zona do Miño, non? Estes son de Pitois, que é na parte oposta, entre Tourén e Pitois hai un alto que chaman a Mourela, pois na parte oposta xa, pois está Pitois, é un pobo tamén con moita facenda, con moita vaca, non? E tamén, pois tamén teñen esos caretos, en vellos e os farrapois, que son os homónimos dos farrampós que víamos antes, que comentábamos antes, non? Tamén visten de cualquier maneira, non? Levan a cara tapada con rendas, e despois ten unha gastronomía tamén, non nos chegou a tempo, non? Si, este é o forno de, este é o forno de, se é un forno con arquitectura, pois ten, con o teito de cantería, non? É típico tamén na parte galega, Este é tamén de Vilar de Perdices, tamén fan aí un desfile, pois tamén carnavaleiro, non? Tamén e na parte galega está a Xironda, que teñen aí os zarramoncalleiros, que son máscaras que teñen que ver xa cos cigarrós e cos peliqueiros, só que estes visten de maneira máis rústica, diríamos, non? Non sei se pode dicir así, non? E igual cos felos de Maceda, non? O pasa que os felos xa evolucionan tamén de outra maneira, que non abrazanse a xente, non levan unha cachapica, non teñen que ver cos peliqueiros, aunque é a mesma máscara, no orixe, claro. Sí. Este é o entroido de Torre de Vededo, aí hai caretos, cinseiros que botan cinza, marafonos, madamas, etc. Non? Os cinseiros, pois eso, botan a cinza ou a rallo, non? E tamén se botaba fariña e formigas, non? E tamén ao final do entroido, pois queiman o entroido, non? Fan o acto da queima, non? Que é no martes. Tamén teñen esas máscaras que teñen na parte superior, teñen que ver coas que vimos antes de Vilariño de Conso. E estes son de Monforte, ali ao cerca de Chaves, non? Tamén levan roupa pois preferentemente blanca, levan esos chapeus tamén moi parecidos aos que vimos antes, tamén na parte superior, levan como unha tralla nunha mão e un bastón na outra, non? Estes son caretos. E este é a morte e os diabos, non? A morte, estes hai no mércores de Cinsa, en Viñais, non? Levan xa 2 anos trasladando esta festa pois ao sábado seguinte, creo. Porque tratan de xuntar moitos demos, non? Este ano querían xuntar sobre 1000, non? Entonces, a morte vai silenciosa, vai toda coa cara tapada, non? E leva tamén na mão un chicote, como unha especie de látigo, non? De corda. E os outros levan tamén un chicote, que chaman eles, feito dunha pele de coiro, non? Bueno, fan unha serie de actos na población, non? Rezas unha oración aí ao pé dos pelouriños, dos cruceiros, non? E algún leva tamén unha folla de bacallao, como vimos aí na parte da baixa, non? Aquí xa é o final. Este é o enterro da sardiña que se fai en Viana, do Bolo, en Sanabria, non? Tamén se fixo durante anos na Gudiña, pero actualmente non deixouse de facer, non? Bueno, é unha cousa, creo que importada de Castela, non? Do centro da península, bueno, mantense. E aquí en Marín hai digamos, o acto principal é o enterro da sardiña, o aglutina moita. Estuve aí vivindo 17 anos e coñezo ben o enterro de Sardiña de Marín, que é moi numeroso, non? Nada máis, fomos un pouco rápido, porque non sei, é distinta ao que comentou antes o compañeiro, non? Estes entroidos pois teñen elementos que non teñen nada que ver cos... Mesmo no resto da provincia, non? Non hai os folios, nin hai ese tipo de máscaras. Pero, bueno, é unha oportunidade para ver esa riqueza e esa amplitude, e anda que son aspectos diferentes, sempre hai cousas
Claro. común, porque eses folións dos que falaban Manzaneda se visitan, Sí. a visita, hai unhas normas de cortesía, no carnaval de Io os bandos chegan, hai que recibilo, o sea que hai determinados protocolos Claro, que son comuns. sobre eso había que, claro, tamén en Castela tamén, falase a nivel claro. histórico, claro, 1500, 1600, que se facían almojigangas estas que se facían, tamén iban polas rúas tocando sartenes, facendo ruido, non? É moi parecido aos foliós, claro, sobre eso temos moitas cosas en común con outros sitios, non? A festa parece, claro, é como unha... Despois ten elementos particulares, locais, non? Os folios, xa digo, vexo similitudes con esas festas que son históricas, non? Que se facían, incluso organizadas polo poder, non? En Madrid e por aí, non? Tamén salían especies de folios, xa digo, tocando, facendo ruido, non? Polas rúas. Bueno, moitas gracias. Moi largados. Se tendes algunha pregunta puntual agora, se non, despois ao final, porque o compañero ten máis pensas. Pregunta, Sí. claro. No, solo quería sobre a Rita de Chaguazoso. Sí. Si tes algunha referencia da orixe do nome ou se podes ler, porque te sigo que sei que manexas este de Laureano Prieto. Sí. Se podes ler algo sobre eso. Non hai, é que hai moita oscuridade en todo este tipo de... Claro, mesmo, como digo, incluso a veces hai que ter cuidado, incluso con relacionar isto, porque falaba tamén Miguel outro día, non? Do que é o sagrado e o profano, non? Porque falamos destas máscaras que están aí, teñen unha simbiose, non? Na época de inverno, que participan de festas religiosas, non? Claro, nos nomes a veces aparecen tamén, o farrampón aparece tamén no que o eso, pero ese, claro, ese refírese a unha persona, a Rita, non, un nombre de persoa. Claro. Claro, sí. Claro, non, eu pregunteino tamén, sí. É un personaxe que varía na indumentaria, é sempre un home vestido de muller, que lle dan preferentemente ovos, non sei, bueno, os ovos podes ir buscar moitos significados, non? E despois xa que ese personaxe entra na iglesia, os demás non entra ningún. Claro, eu aquí puxenos como personaxes de inverno relacionados coas festas, claro, entroideiros, como chamar, non? Porque, claro, a iglesia non puido desfacerse de, digamos, de certos rituais, entonces, eso veise moi ben, se querendes, ou se podendes ir a velos aí a Usillao, non? Veise perfectamente, non? Non pudo, digamos, eliminalos, entonces deixounos participar do ritual, non? Eso sí. Ora, o nome non pasa con moitas, non, xa digo, o zamarreiro pervive aí na mezquita, na festa de Reis tamén, pero, bueno, o zamarreiro, como sabrás, é unha máscara que, por esa parte subeste, chegaba hasta Valdeorras, non? É unha que debíase conservar, porque, claro, hoxe temos en Laza a farrapada, temos, claro, que atrai moita xente, que tiñan os farrapos cheos de barro, de bulleiro, e esa é unha máscara moi similar tamén, bueno, eu digo un boutar, que mollaba no bulleiro, na lama, e despois con el batía os que pillaba por... Sí, esa é unha especie de, claro, zamarra, sí. De feito, os cigarros levamos a zamarra, claro, sí. Sí, levamos a zamarra, non, os periqueiros tamén. Sí, porque as máscaras, o cigarrón, sobre todo, ten moitos elementos que se foron incorporando a nivel histórico, non? As charreteiras, que son militares, os panos, que son das mulleres, bueno, moito tipo de... as medias, as ligas. Dime, sí. Eu é para levar a sandiña a miña ascua polo comentario de onte, que onte falei sobre un entroido, un reis, un entroido que se facía antiguamente no Concello de Coveiro, por riba da Caniza. E entón neses reis aparecían, digamos que aparecía un capitán que lle chamaban o capitán da festa, o capitán dos reis, e despois aparecían dúas madamas, que acompañaban o bando, que era só de homes, que cantaban os reis. E claro, eu relaciono sobre todo con esa tradición que tendes na vosa zona da mezquita, co rei, o virrei, e como falas da Rita, falas da madama, si quería preguntar, como
ou a tal Rita, aparte de recoller os ovos, tamén bailaba cando cantaban os reis. A Rita non, a Rita o que vai recollendo no que é nunha cesta, sí, eso sí. O que pasa é que despois temos outro tipo de damas ou eso de carácter rural, que son as señoritas, non? Ese tipo de tamén participan das foliadas, non? Pero as outras eu creo que imitan as clases altas, máis altas, de tipo de casas grandes e eso, non? Porque teñen roupas moi vistosas, non? Blancas, sobre todo, con sombreiros, non? Eu creo que eso, claro, a relación que lle vexo eu, non? Coas madamas e coas... Pois, claro, os reis e os virreis, pois, a veces significan os que organizan por exemplo, en Ousillao hai os reis e os vasalos, que son os que encárganse de organizar o que é a festa. Despois hai un troque de poderes tamén, que se fai ali no adro da iglesia, non? Que é unha subasta dos produtos que se recada, non? E se brinda, non? Tamén se bendice, tamén se reparte o pan, hai un cesto de pan que se bendice na iglesia, e despois se ten propiedades tamén para a gorxa, guárdase durante todo o ano, non? E despois hai que esa comida só de homes. Sí, eso non me quita. Hoxe en día xa se vai cambiando, non? Pero era excluinte, sí. Participaban só os mozos nas comidas de reis, non? As mulleres ás veces estaban na parte da cociña, non? Pero afora non salían, non? Hoxe en día xa fan, ou participan desas comidas ou fan as comidas paralelas, sí. Si tamén eso faise en Ermisende, bueno, en toda esa parte do sudeste, ese tipo de comidas colectivas que duraban varios días tamén. Ah, sí. Ah, sí. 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 Sí, tamén había na Gudiña. Tamén había na Gudiña, sí. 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 Pero moitas perderon. Se parece, falamos despois porque o compañeiro ten que marchar cedo e despois temos un turno que podemos debatir sobre as danzas. Claro, hai as danzas, efectivamente, perduran en cada na Gudiña tamén había, perdeuse. E a mí incluso a máscara de carnaval, as de Buxangue tamén pegan, casi imitan a danza. Hai máis, non? Sí, bueno. Nada.